Comenzamos no tempo de entrevista no espazo de deportes e seguimos metidísimos no deporte das dúas rodas que despois de ter a Anxo Lorenzo, auténtico referente na contorna no ciclismo en carretera futuro, confiemos campeonísimo a nivel profesional, que todo se andará. Hoxe seguimos pero ca modalidade de BTT, porque o Clube Peña Ciclista Toso organiza a que é sétima edición xa da BTT de Noia. E temos hoxe conosco a Juan Carlos Fernández, que é secretario do CPC Toso, do Clube Peña Ciclista Toso, que nos vai falar deste evento. Juan, moi boas tardes. Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, contanos, todo listo para esta sétima edición? Pues sí, temos casi todo preparado, solo queda algúns cousiñas por facer, pero prácticamente está todo. E bueno, esperamos que como outro ano sala todo ben, o mellor posible, que non haxa moitos contratempos e que, sobre todo, nos acompañe o tempo. Porque xa levamos dous anos consecutivos que o tempo non nos acompañou moito porque, bueno, estaba malo, chovía, e ao final o que a prova faise un pouco máis dura ao ter que, bueno, a ver, os camiños están moi enlamados e tal, pero bueno, este é o BTT, o deporte que nos gusta e bueno, estamos moi ilusionados en este novo ano. A ver como se pon a cousa co tempo, porque esta BTT vai ter lugar este domingo, 17 de marzo. De todos os xeitos, o que deportista e o que sabe sufrir aí nunha prova deste tipo non se queda na cama porque chova, non? Non, a verdade que non. De feito, nos, se chove, danos igual salir. De feito, para nos, cando chove, sobre todo cando a pista ou o terreno está mollado, é moito máis divertido, pasas unhas risas cos compañeiros, a verdade é que o BTT é o que nos gusta. Tres percorridos, 30, 40 e 60 kilómetros, nivel de dificultade? Nivel de dificultade, a xente xa nos coñece, un nivel medio, tirando, bueno, necesitas unha forma física media, o sea, calquera xente que este habituada a salir en BTT, pois, non só os domingos e por semana, está apto para facer este tipo de prova. Poñemos tres percorridos porque, claro, o que queremos é que este adaptado para calquer tipo de nivel de xente, pois, se ti, por exemplo, nese día, porque tamén depende de como te levantes, pois, fasa de 30 e dís, bueno, vou a ver se podo facer a de 40, incluso os máis atrevidos as de 60, pois, damos esa opción, non? Tamén temos puntos de corte, por se a xente, bueno, pois tarda máis do debido, para que a prova non se prolongue demasiado e acabe moi tarde, porque hai que recordar que ao final temos unha comida que facemos, vimos facendo todos os anos, que consiste nunha paella que fan en directo ali cociñeiros, non? E bueno, e esperamos que sea de agrado para todos, como todos os anos. A verdade é que cada vez empezamos a ter máis participantes. Recordo que empezamos no ano 2013, que tiñamos como invitado a Ezequiel Mosquera, e no que participaron 170 ciclistas. Despois empezamos a ter máis xente hasta hoxe que temos un foro total de 500 ciclistas. O ano pasado xa o completamos, incluso dúas semanas antes de rematar as inscripcións, e a verdade é que estamos moi contentos e de traer, sobre todo, a esta vila de Noia, fomentar o ciclismo e traer xente para que o pasen ben e se divirtan. Vamos, que as inscripcións, a uns días vista, marchan a moi bo ritmo. Sí, nestes momentos andamos en torno aos 106 participantes, e bueno, o que pasa é que a xente sempre espera o último día. Espera o último día, pásanos a todos. Incluso a min teme pasado en que sí, me teño que apuntar a outras probas ciclistas de clubes ciclistas veciños, que a verdade é que nos gusta, nos encanta ir unhos ás probas de outros, e teme pasado unha vez que perdín a inscripción e non poder asistir, a verdad que foi unha mágoa. Entón, desde aquí digo a toda a xente que non esperen o último momento, porque a verdad é que se enchen demasiado rápido, polo que estamos comprobando nos últimos anos, e quedanse moitos fora. Entón, claro, dinos se podemos abrir inscripcións, pero a verdad é que
Temos un aforo limitado por tema de infraestructuras, porque, claro, xa ter 500 participantes require unhas infraestructuras bastante grandes, moito personal, asistencia e, bueno, e sobre todo exíxense pois ter ambulancias medicalizadas e, bueno, todo tipo de personal, ¿no? Xa, é que imagino, incluso para vos, que vos encantaría participar, non sei cantos de vos, se todo o equipo ao completo podedes participar na prova e competir, ou se vides ter que estar aquí, ali, porque non dades abasto na organización. Sí, a verdade é que, bueno, temos socios espallados por toda a comunidade, non? Hai xente que está en Coruña, hai xente que está estudiando pois en outras provincias e incluso fora. Entón, o que facemos é, bueno, pois esa xente que non nos pode axudar a organizar a BTT, pois poden participar, incluso calquera do noso club. Pero, bueno, é que a ilusión e o xeito de facer e de organizar unha BTT como é a nosa, todo mundo se ofrece a participar. E entón, nese xeito, a verdade é que non temos problema. Pero, bueno, sí que necesitamos moita xente, incluso hai veces, e supoño que este ano tamén nos pasará o mismo, que necesitemos axuda de fora para completar todo o personal que fai falta, para os cruces, para a carpa, que é onde temos a base, para atender a xente e que todo este en orden. Como dixemos antes, tres percorridos, 30, 40 e 60 kilómetros, todo mundo dentro das súas posibilidades pode pois decantarse por un ou por outro, ten que participar. E uns percorridos que transitan por onde? Bueno, os percorridos principalmente son polos montes de Noia e tamén temos unha pequena zona, tramos de Lousame e de Porto do Son, pero principalmente son dos montes de Noia. Bueno, quero aproveitar para agradecer ás comunidades de montes de Noia e de Porto do Son e de Lousame que nos permitan pasar polas súas propiedades para que, senón, sin esa axuda e sin eses permisos, non sería posible facer este tipo de probas. Hai que aplaudir ás comunidades de Montes para que brinden tamén a súa axuda, a súa colaboración o fomento dun deporte tan bonito, porque realmente vemos moitas veces que hai problemas, que tedes problemas os deportistas que ides ca bici ao monte, e moitas veces incluso algún sufren sabotaxes, e xente que non vos quere aí. Como é realmente a pé de monte esa situación? Son casos moi aillados ou hai xente que realmente non vos quere no monte? Sí, bueno, a ver, houbo máis, o sea, hoxe en día, bueno, sí, pode haber alguna xente que non, bueno, pois que non lles guste que tramitemos polos montes, pero bueno, eu supoño que será porque por error ou por algún tipo de descoñecemento nos metemos nas súas propiedades privadas, cousa que non facemos a propósito, evidentemente. Entonces, neses casos, sí, ao mellor pode haber alguna protesta e tal. Tamén é certo que tuvemos alguna proba de BTT onde atopamos pois algún tipo de artilugio que puido pinchar as rodas dos participantes e claro, aí sí que nos vemos un pouco pois desilusionados ou descontentos ou incomodados con esta xente que fa este tipo de accións, pero bueno, normalmente nos últimos anos non tuvemos ningún percance. Eu creo que a cousa está estabilizada e creo que a xente cada vez é máis partícipe e está de acordo con o noso deporte. Lié unha frase tremendamente ingeniosa na páxina de Facebook do CPC Toxo que dicía algo así como: prefiro morrer subindo que matarme baixando. Que mola máis, subir ou baixar? Bueno, a verdade é que entre nós, entre os socios do Club Toxo e sobre todo, bueno, pues un grupo nos que salimos casi todos os domingos, ¿no?, todos xuntos e tal, o que máis nos gusta é baixar e sobre todo por zonas empedradas e zonas difíciles. Pero a mí en concreto, a ver, gustame baixar, non son tan, digamos, alocado como o resto dos meus compañeros que baixan moito mellor e tal, pero a mí tamén me gusta subir, porque gustame, bueno, pues, elevar un ritmo, esforzo, e bueno, trátase o mellor que pode. Tamén depende de como se levante un e como se encontre en ese momento tamén.
Bueno, permíteme que felicite o Clube Peña Ciclista Toso. Tendes que para poñervos unha medalla a páxina de Facebook, tremendamente simpática, inseniosa. Eu creo que iso fai moito en positivo por fomentar o deporte, porque é unha páxina que, aínda que non sexas un practicante desta disciplina deportiva, sempre tes curiosidade por ver en que andades e por botar unhas risas co vosso humor. Iso é de chapó. Sí, a ver, a verdade é que gracias ao noso redactor xefe que temos aí ao fronte da página web de Facebook, a verdade é que si ten ideas que a verdade é que botan a risa a calquera, e o que tratamos de fomentar é o compañerismo, a alegría, o sea, o deporte, atraer xente para que veñan, para que o pasen ben, un día de estar todos xuntos, de fomentar o deporte e que consiste en eso, non? Que non se me esqueza, este domingo, paralelamente ca 7ª edición da BTT Ría de Noia, tedes tamén proxectado unha andaina. Efectivamente, este ano, como novidade, pois temos unha andaina que está organizada polo club, organiza Senda 21, e logo tamén colabora o club de montaña Abracadabra, e bueno, pues, propuxéronos facer a prova paralela a nosa. De feito, son 25 km, e que serían, o sea, coinciden con o supercorrido, ¿no? O que pasa que eles pues, salirían entre 5 e 10 minutos máis tarde que a nos, para non coincidir, e bueno, e desta forma que vai a cada un polo seu percorrido sin estorbarse uns aos outros, ¿no? Bueno, pois sétima edición desta Ría de Noia, desta BTT xa totalmente asentada grazas ao traballo e á perseverancia do Clube Peña Ciclista Toso de Noia. Un clube que queremos coñecer tamén un pouquiño. Juan Carlos, fálanos un pouquiño da historia, fálanos un pouquiño do momento actual, de número de xente que tendes aí no clube. Vale, mira, todo empezou que éramos 3-4 amigos que nos empezaba a gustar a BTT, e empezamos, bueno, de feito eu empecé a andar unha bicicleta de montaña por carretera, porque claro, o monte, ir ti solo, pois tiñache un pouco de respeto e bueno, non te atrevías moito a adentrarte, non? Pero bueno, despois xuntámonos unha serie de amigos, empezamos a sair xuntos. Empezoume a gustar moitísimo o monte, encántame, porque aparte de estar no medio da naturaleza, o que o apaixase e coñecer todo o ambiente, a min fascíname personalmente, vamos. E bueno, empezamos como amigos, empezamos a participar en BTTs de localidades pues, cercanas, ¿no? E dixemos, oye, por que non fundamos un club? Porque claro, para participar, sobre todo en aquelas que tens que estar federado, ¿no? Entonces, para federarte, pues, tens que pertencer a un club. Entonces dixemos, por que non nos metemos un club ou creamos nos un mesmo? E de aí sale boa idea, e collimos o Club Peña Ciclista Toxo de Noia, que estaba, bueno, pues, collémolo porque estaba dado de baixa, fixemos todo o papeleo e empezamos a formalo, ¿no? E aquí estamos, despois da primeira BTT, que foi no 2013, que empezamos con 170 participantes, no que tuvemos como invitado especial a Ezequiel Mosquera, pois estamos a día de hoxe, xa na 7ª edición, e con 500 participantes, porque non damos a máis. E bueno, a grandes rasgos, ese foi a nosa historia. Canta xente a día de hoxe formades parte máis ou menos do Clube Peña Ciclista? A día de hoxe, este ano en concreto, somos 85 socios, dos cales están federados 40 e dos cales hai dúas mulleres. Pouquiñas, eh? Sí, poucas, a verdad, pero bueno, eu penso que cada vez hai máis mulleres, e houve a probas de BTTs, e gracias a Dios, cada vez vexo máis mulleres participando, e a verdad que teñen un nivel impresionante. Que tal se porta o concello cando lle pedides que vos bote unha man con algo, axudas económicas, algún tipo de colaboración? Moi ben, a verdade é que estamos bastante agradecidos ao noso concello de Noia, porque son os que colaboran, nos prestan
todos os servicios necesarios para poder facer este tipo de probas, como pode ser Protección Civil, a Policía Local, bueno, por outra parte está a Guardia Civil, e logo tamén nos poñen infraestructuras como, por exemplo, bueno, pues as mangueiras para lavar as bicicletas, porque hai que tener en conta que son moitas, e logo incluso nos deixan o cambio de bomberos tamén para aportar agua, para a limpeza. E logo, moi importante tamén, é que nos aportan carpas, e digo carpas en plural, porque o ano pasado tuvemos que puñer dúas pola gran cantidade de participantes que estamos tendo, e este ano, a parte da andaina, que faltoume dicir que ten un tope de 150 participantes, claro, xuntando as dúas probas, pois, inda que sean en distintos percorridos, xúntase bastante xente ao final, e necesitamos espacio e colaboración e medios para poder abordalo. Bueno, pues así de ben funciona o Clube Peña Ciclista Toso, que por certo, creo que rara é a semana que non andades en algunha BTT aquí ou alá, desprazades vos bastante. Hai escasas semanas, de feito, tivemos a entrevista con Nolos Estallo do Clube BTT O Treito de Lousame, en a Duatlón Contrarreloxo que é de carretera, pero aí estaba o CPC Toso, non? Efectivamente, a ver, nosa modalidade principal é a BTT, pero a verdade é que agora empezamos, tal como dixo Nolos Estallo na súa entrevista, empezamos, temos xente de ciclocross que está participando pues, en eventos competitivos de Galicia, e despois por outra parte tamén temos xente que está participando en probas galegas, como pode ser a que se fixo outro día en Cotoade, como pode ser a Trasgalaica, e bueno, temos xente e sobre todo promesas que están aí. De feito, temos un rapaz que quedou de segundo na súa modalidade junior, precisamente na de Cotobade da semana pasada, e bueno, o noso objetivo é fomentar o deporte, pasalo ben e disfrutar os domingos, os sábados, que cando están programadas as BTTs e estás todos xuntos. Outra cousa que lembrome comentaba Nolo na entrevista hai escasas semanas é que o tema do deporte das súas rodas vai moito por modas. Agora hai unha explosión da BTT, despois parece que ten un repunte outra modalidade como carretera, e vai variando así o tema. A ti tamén o ves así? Sí, evidentemente, ten toda a razón, porque claro, ahora digamos que o boom o que está tendo máis auge ahora, ou que está despertando, ou que se está dedicando máis a eso, é o ciclocross. De feito, tamén, bueno, temos feito un circuito precisamente de ciclocross para que a xente participe e entrene en ese circuito, para que estén preparados para as probas que teñen este ano. E bueno, a verdade é que sí, é unha modalidade que está en constantes cambios, pero nos adaptámonos ao que faga falta, vamos. Pois en todas as disciplinas se manexa o equipo do Clube Peña Ciclista Toso de Noia. Lembrade, este domingo 17 de marzo, sétima edición da BTT Ría de Noia. Para pechar a entrevista, Juan Carlos, vou deixar que sexas ti mesmo quen animes a todos, ben que se apunten, e se non queren participar, pois hoxe que o domingo pola mañá teñen unha oportunidade de disfrutar aí da BTT e que acudan a verbos. E se aparte das comunidades de Montes hai alguén máis a que mencionar no capítulo de agradecementos, por suposto que aí tes para a cámara para comentalo. Vale, moi ben, vamos a ver, vamos a mostrar o cartel, sería este. Tedes para apuntarvos en Galitiming, na página web, buscades a nosa prova que está por aí, e bueno, recordade que o domingo 17, que a saída é ás 9, temos tres percorridos de 30, 40 e 60, terán puntos de corte para que bueno, a xente non se perda polo monte e cheguen todos ao mesmo tempo ou prácticamente ao mesmo tempo para disfrutar desa deliciosa paella que facemos todos os anos. E bueno, tamén como novidade este ano decir que temos unha andaina de 25 km. Tamén, non comentei os avituallamentos na zona, no que é na modalidade de BTT, temos tres avituallamentos no quilómetro 15, 25, 45, e logo na andaira temos dous avituallamentos. Bueno, o primeiro sempre líquido e o resto son líquidos e sólidos, que sería no quilómetro 10 e 17.
Pois eso, animo vos a que participedes na nosa BTT, como ides facendo todos os anos. A verdade é que temos un auge bastante importante de xente. Cada vez, eu creo que o éxito é a dedicación que aportamos e o tratamento que a xente e que todos alaben e que todo, sobre todo, que todos disfrutedes deste día, inda que chova, da igual que chova, non está dando as igual, exactamente, pero bueno, e bueno, animo vos a que participedes. Especial agradecementos pois, a Concellería de Deportes do Concello de Noia, por suposto, o Concello de Noia, e tamén a Diputación da Coruña. E nada máis, animarvos a participar, non... Vos aseguro que non vos vades arrepentir. Bueno, pois, máis claro, auga, non? Así debes expresou Juan Carlos, que antes de empezar a entrevista, por certo, me dicía, ui, este rollo de falar pola tele, tío, non sei eu se darei zafado, podese cortar, porque me vou quedar en blanco. Bueno, aí o tendes, que me dera a mí ir... Bueno, ti, lunes falo programa ti solo, o sea, eu non veño, move... David, eu marcho para Hawái para Tora Bora, tens aquí un presentador cojonudo, machiño. Bueno, metes paguen ben, todo se pode facer nada. Non hai que, xove, non hai malla de vería. Juan Carlos Fernández Martínez, secretario do Clube Peña Ciclista de Toso. Parabéns polo traballo que xa levades moitos anos realizando, que teña continuidade, que non perdades esas gañas a seguir disfrutando da modalidade deportiva que practicades. Graciñas. Moitas gracias a vos. Bueno, foi a entrevista, lembradeo, este domingo, 17 de marzo, a 7ª edición da BTT Ría de Noia. Agora toca pechar o espazo de deporte, con que? Pois canálise táctica, e o tempo de Estudio Eladio, collan papel e boli.